En 15 anos de carreira cambiei de imaxe unhas cuantas veces, pero unha das cousas que pasan cos anos é que te faz bella e acabas vestindo diferente. Entre os cambios de imaxe que pude ter eu, tamén decidín que a gaita podería levar o mesmo cambio de imaxe que levo eu, así que esta gaita en concreto, que é unha gaita de Seipane, está un poquinho tuneada. Ten un vestidiño de Charoa, que é unha diseñadora galega que me viste desde fai 10 anos, unha pedrería que fixo a miña nai, que me fai especial ilusión, e despois todo a ornamentación da gaita, a plata e a marfilina que leva por aí, son diseños especiais que fixeron os Seipane. Así que aquí está, la gaita de Charoa de Cristina Pato.